Resulta complexo escoller un só libro, porque houve moitos que me marcaron ao longo da miña vida, pero se houve un que para min supuxo un antes e un despois como a lectora, esa obra é Drácula, de Bram Stoker, un libro que eu sigo revisitando con certa frecuencia, sempre atopo algo diferente. Onde radica a maxia de Drácula? Tal vez na súa estrutura narrativa, en un libro construído a partir de cartas e diarios, ou tal vez no propio vampiro. Ten esa capacidade de comunicarse con outras criaturas da noite, como ratas, morcegos, lobos, pode ver na escuridade, é absolutamente animal, funciona por instinto, pero logo ten o lado humano moi marcado. E creo que iso é o que nos perturba. Ao final, é unha obra moi emocional, para mí, a obra cumio da literatura gótica.